Bo día. Benvido a todos. Antes de nada, feliz ano. O asunto que nos traemos aquí é a convocatoria da sesión plenaria extraordinaria do 13 de xaneiro de 2025. 2025/G010/000001. No orden do día. Está o expediente 2024/A008/00000038, ditame da proposta de aprobación e participación do posto adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posto adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña para o seu financiamento de gastos sociais extraordinarios, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan no informe emitido pola intervención, conforme se indica a continuación. Aplicaríase ao suposto C a ampliación do servizo de axuda no fogar, tanto nas atencións de carácter básico como nas actuacións de carácter complementario e calquera outra de análoga naturaleza que se preste no domicilio da persoa, por un importe de 73.821,40 euros. Ben, o POS 2025 adicional 1, o Concello correspondelle 73.821,40. Desde Servicios Sociales mandouse emitir un informe á traballadora e a máis a intervención. Ese diñeiro, ese importe total, os 73.821,40, vanse a destinar ao Servicio de Axuda no Fogar. Moi ben. José Manuel, ten turno da palabra. Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, o Partido Socialista vai se pronunciar a favor do gasto social, en todo o caso. Moi ben, procedemos á súa votación. Votos a favor. Abstencións. En contra, non había nadie, non? Vale. Moi ben. Vale, sin un outro asunto do orden do día, dase por terminado.